Para realizar el examen extra, tenéis que descargar un zip da dirección de internet que vos daréis. Al link encontraréis cuatro ficheros que extraeréis a una carpeta. En él tendréis, en un fichero de texto de código DR, o enunciado de examen, los códigos para copiar y pegar, los datos y un acceso directo que vos permite abrir o RStudio directamente. Se si abrides mediante ese acceso directo no cartafón de traballo, te desea indicado a R que traballe con esos ficheiros. Ben, entón, o primeiro que debes facer é abrir o enunciado. Aí aparecen vosas preguntas, aparece unha descripción dos datos, das variables que contén, e aparecen unhas preguntas. E incluín xa o código para ir cargando os datos e creando variables auxiliares coas que traballar. Neste exemplo son variables de flores, un atributo coas especies, outro atributo na que describe o aspecto do sépalo, e despois dúas medidas para sépalo e pétalo. Ben, despois teredes que contestar as preguntas. A primeira delas é unha pregunta sobre táboas, a segunda sobre gráficas, a terceira estadística descriptiva e a cuarta regresión. Abrides o código extra, o código que se vos proporciona para copiar e pegar e responder as preguntas, e empezades. A primeira pregunta neste caso é construir unha táboa para dúas variables, unha táboa bidimensional. Ben, buscades no código por onde están as táboas e crear unha táboa para dúas variables. Copiades, colocades a resposta, poñedes os nomes das vosas variables, neste caso é especie, ESP, e aspecto do sépalo, ASP, e executades. Saibos os resultados na consola, pero únicamente teredes que entregar o comando, posto que xa podo executalo eu e ver se o fixestedes ben. Vos limitadevos a mirar na consola se o resultado é o que vos pretendedes. No segundo apartado, ou na segunda pregunta, é representar gráficamente a relación entre longo e ancho do sépalo. Longo é LNGS, ancho ANCS. Representación gráfica, son dúas variables continuas, podedes velas aquí, indica que é numérica cos seus valores. Entón, se son continuas, como se representan dúas variables? Diagrama de dispersión. Buscades en gráficas, e aquí tendes a maneira de facer un diagrama de dispersión. Vale, entre longo LNGS e ancho ANCS. Esta é a gráfica. Deixades aí o vosso código e contestades a seguinte pregunta. En cal dos anchos é máis representativa a media, no do pétalo ou no do sépalo? Esta resposta irá ter que escribir, posto que vos está preguntando algo, non só facer unha gráfica ou construir unha táboa. Ben, para ver se é máis representativa, tens que calcular o coeficiente de variación de Pearson das dúas variables, o ancho do pétalo e o ancho do sépalo. Buscades código nos parámetros coeficiente de variación de Pearson.
copiades. Estamos equivocados, claro. Copiades. Tendré que hacer para dos variables, por lo tanto copiaré dos veces. La primera es ancho do pétalo, o sea, a NCP. Y la segunda, ancho do sépalo, a NCS. Bueno, de momento a NCP, a NCS a segunda. Executades, mirades no resultado y vedes que o sépalo tengo un menor coeficiente de variación de Pearson, por lo tanto ponedes en plan comentario o sépalo, o ancho de sépalo ten a media más representativa puesto que o seu coeficiente finalmente preguntan ¿hay relación directa entre ancho y longo de pétalo? Eso poderlo contestar mediante una regresión o incluso simplemente con coeficiente de correlación. Si usas esa regresión esta sería la fórmula. Si usades o coeficiente de correlación, sería esta. Ancho. Da positivo, bastante alto además, entonces contestades. Sí, hay relación directa, porque el coeficiente de correlación es positivo. En el caso de que usara esa recta, simplemente miraría eso a pendiente. Si a pendiente es positivo, también hay relación directa. Con esto se remataste de su examen. Ahora, toca guardarlo. Save as. Poñedes o examen, o número, y vuestro nombre. Sin borrarlo.r. Guardadelo. Y a partir de ese momento, podré subir a tarefa de Moodle, con caixa teoría de rematado.